Desde o campamento de San Caetano aquí en Compostela, Alternativas na Xustiza, CUT, STAG e CIGA, queremos vos explicar o que está a acontecer no día de hoxe, a crónica dunha traición consumada. Este acordo foi denegado por todo o comité de folga en pleno hai unha semana porque os plans de recuperación non eran admisibles, non era admisible que traballadores folguistas quedaran excluídos del. Non entendemos como unha semana máis tarde isto pode permitirse. Así mesmo, hai unha cláusula de revisión. Sin embargo, esta cláusula de revisión ten truco. Esta cláusula de revisión condénanos de forma permanente a ser sempre os sétimos. É dicir, solamente nos revisarían unha vez que alcanzáramos a sétima posición. Tamén é sorprendente as cantidades que este ano nos dan. As cantidades oscilan entre 61, 63 e 67 euros para este ano, non os 300 euros que está dicindo o goberno. Isto quere dicir que para este ano 2018, contravendo o mandato parlamentario, vamos a estar no noveno posto. Esta é a realidade, non a que está dicindo Alfonso Rueda. Todo o demais, darlle simplemente as gracias a todos os traballadores e as traballadoras que, ca súa dignidade e resistencia, fixeron posible estar 80 días de folga, fan posible que nos estemos aquí loitando por eles. O traballo, o esforzo, o reconhecimento é para todos eles. Hoxe consumouse a traición á xustiza en loita. Todos os traballadores da xustiza que estábamos aquí de xeito histórico nun seguimento de folga sin precedentes nesta administración, que xa tiñamos a batalla vencida, asistimos hoxe a esta vendida por parte de esas 4 organizacións. Non podemos avalar ese trapicheo, esa negociación pola porta traseira que quedou patente, que saliu a luz pública fai 8 días na última mesa de negociación, despois na rolda de prensa, cando o propio Rueda desvelou ese entramado que tiñan. Que é unha traición para todas as traballadoras e todos os traballadores que estamos aquí. É un acordo que nos condena. A famosa pena de prisión permanente revisable que se está a pedir, pois é o que nos plasma nese acordo coa cláusula de revisión. Relégannos o sétimo posto para poder empezar a revisar. Iso é unha traición en toda regla, é un pan pa hoxe e fame para mañán. É unha soga ao pescozo, estamos lastrados no fondo do océano, non podemos reclamar en absoluto ningún incremento retributivo daqui a sabe Deus cantos anos. A parte disso, o plan de recuperación que acaban de asinar eles é exactamente o mesmo que fai unha semana tampouco nos valía. É un plan de revisión na que quedan centos de traballadores excluídos e cartos que poden ir destinados, cartos que están arrecadados pola folga, que poden ir destinados a outros compañeros, outras mesas das que non secundaron ou incluso a levantar xulgados que estaban atascados non polas condicións da folga. Este ano, este acordo que se acaba, que acadaron os 4 sindicatos, son cantidades que oscilan entre os 61 e 63 euros. Esas cantidades moi lonxe do que se reclamaba inicialmente e moi lonxe do que incluso na última semana defendemos todos en unidade de acción sindical, estamos no noveno posto. Eso non pode ser. É unha traición en toda regla e o que non podemos facer é avalar estas 3 organizacións que estamos aquí hoxe falando, destapando toda esta entramado, toda esta maraña. Non podemos avalar, nin vamos a avalar eso. Mañá convocan votacións, a convocan a parte oscura, o lado oscuro que asinou ese acordo de noite e con alevosía. Eles mesmos van a ser os interventores, aparte de ser os convocantes, e van a ser os que reconten. Que garantía temos de que non haxa pucherazo nesa votación do mesmo xeito que nos la meteron clavada a todas as traballadoras que secundamos a folga durante estes meses? Hoxe é un día triste para o colectivo de Administración de Xustiza en Galicia. Hoxe consumouse a traición de 4 sindicatos que levaban tempo xestándose, levaban en concreto mes e medio. Hoxe o sindicato SPJ Uso, CESIF, Comisións Obreras e UGT venderon a todo o colectivo de Administración de Xustiza por agarrarse aquel pacto que tiñan coa Administración. Preferiron quedar ben coa Administración de Xustiza e deixar de lado os traballadores da Xustiza. Hoxe combinouse precisamente eso que xa sabíamos todos, combinouse precisamente con un mal acordo, un acordo que non nos saca das últimas plazas en canto ao ámbito retributivo, un acordo que non acada unha cláusula de revisión que nos garantice que nos vindeiros anos vayamos a estar por riba da media das comunidades autónomas, un acordo que, en canto ao plan de recuperación, sigue sendo malo porque non vai chegar a todos os traballadores, moitos centos de traballadores van quedar sin recuperar un can dos descontos da folga, que só garantice o 80% da recuperación do traballo, pero que non fala en absoluto do tanto % de recuperación dos descontos feitos durante a folga. Ese acordo é malo de por sí, e despois, ainda ben por enriba, a segunda parte. Foi feita con nocturnidade, con alevosía, foi feita con mala leche, e queríamos saber as contrapartidas que teñen eses sindicatos por firmar un preacordo tan malo para este colectivo. Perdón.
Aplausos.